As dunas primarias son as máis inestables das tres que vimos. De feito, son alteradas nos temporais e cando hai mareas vivas. Fórmanse pola presenza de obstáculos, entre eles as plantas, e unha das protagonistas neste sentido é esta, a grama mariña, acompañada doutras que soportan o vento e o alto grado de salinidade, factores que predominan neste hábitat. A superficie de area cuberta por vegetación é moito menor que nas outras dunas, xa que suxeitarse e manterse neste ambiente tan cambiante a mercé dos fortes ventos e do embate do mar non é doado. Sábeo ben o cardo da ribeira, adaptado a soportar os soterramentos da area, pero, como sempre, a vida ábrese camiño, e máis usuarios habitan estes lares, como a lavandeira amarela, que anda a criar nas dunas, preciosa ave estival frecuente nas nosas costas. Avanzando cara ao mar e deixando a duna primaria atrás, xa na praia, na liña que marca a marea alta acumúlase moita materia orgánica procedente da arribazón de algas e doutros restos orgánicos, como esta posta malograda de lesma de mar, ou desta augamar azul. E grazas a pequenos organismos como a estes exércitos de pulgas de praia, os restos orgánicos son descompostos, deixando así dispoñibles para as plantas elementos tan necesarios como o nitróxeno. Xa que ao revés do que moita xente cree, as arribazóns non son lixo, todo o contrario, é como un fertilizante, riqueza para o ecosistema, permitindo que a materia siga o seu ciclo. Como se non poderían medrar plantas como a iruga de mar na mesma praia? Onde se alimentaría esta mosca abella? Que comerían os pilros? As pegadas dos seus bicos na area son proba de que andaron a alimentarse de pulgas de praia e doutros invertebrados. Un pequeno exemplo para entender a importancia e dependencia de todos os elementos dun ecosistema e do interconectados que están para que todas as especies poidan vivir en equilibrio e cumprir a súa función. E iso, a nivel planetario, tamén nos inclúe a nós. Tamén, como vedes, abunda o plástico. En fin, este vai para o contedor. A natureza non só é fermosa, é necesario. Coidar dela é coidar de nós.